Ay, qué pena no tener teléfono para sacarle una foto. Pero qué bonito pesebre, ¿no? Mira qué bonito es esto, ¿eh? Vístame como le parezca. Una preciosidad, mira con los bordados que tiene. Estaba que no se movía. Cartos, me has dicho que es pasta. Sí que tengo algo de galega. A mí no me gusta nada la moderación. ¿Qué tal? Muy buenos días. Pues muy bien, aquí en este pueblo maravilloso. ¿Por ti? ¿Por Galicia? Por este momento. Buenísimo, impresionante. ¿Cómo se come en este sitio? Viva Galicia. Non deixou nada. ¿Y qué vamos a tomar de postre? Un bo polvo a feira. Ah, pulpo. Yo creí que era otra cosa, tío. El polvo en castellano es otra cosa. Con B. Corazón galego, corazón galego. Benvidos ao Ribeiro. A comarca onde Galicia aprendeu a facer este viño mundialmente coñecido hai séculos. Entre o Miño, o Avia e o Arnoia, as termas naturais e vilas con encanto conviven mosteiros, pazos e adegas, debuxando unha paisaxe chea de historia e tradición. Nesta entrega de A miña gran cidade corazón galego, unha famosa madrileña chega ao país para un gran reto: mergullarse de cheo na nosa cultura e gañar o seu carné de corazón galego. Unha política que foi ministra e presidenta do seu partido en Madrid. Unha personalidade mediática que protagonizou moitos momentos televisivos que quedarían para a posterioridade. Esperanza Aguirre. Pintarse la cara color esperanza. Terá unha anfitrioa de luxo, Silvia Jato, quen non é principiante nisto, como demostrou amosando Lugo a pasada tempada da miña gran cidade. Ay, Dios mío de mi vida. Que me vai dar a miña banda do colexio. Ah, Silvia, ¿no? Sí. Qué bien. Recorrí este camiño todas as mañás para ir ao colexio e para ir ao instituto. Non seguimos comendo. É que nos levan tiempo. Ai, que carallo. Os homes sempre se lles conquista polo bandullo. Tío, vai. Silvia ten por diante unha misión de altura: galeguizar a mesmísima Esperanza Aguirre. ¿Sí? Dígame. Ai, hola, Esperanza. Son Silvia Jato. Hola, Silvia, ¿qué tal estás? Que placer falar contigo. Hai moito tempo que non nos vemos. Mío. Es verdad, sí. Bueno, imagino que estarás liada, pero verás, teño que propoñerche unha cousa. Sí. A Televisión de Galicia encargoume unha misión, e que traer a xente de fora de Galicia e que cando saia, pois leve un corazón galego. Apetécete vir por aquí? Vale, me apetece muchísimo. Agárdoche, un biquiño, Bueno, Esperanza. un abrazo. Venga, hasta luego. Chao. Que me ha dado un biquiño, que será un biquiño. Esperanza Aguirre, abogada, técnica de información e turismo do Estado e unha das figuras políticas máis recoñecibles da España recente. Nacida nunha familia da alta sociedade madrileña e vencellada á aristocracia polos condes de Sepúlveda. A súa traxectoria pública é tan longa como intensa. Foi ministra de Educación e Cultura, primeira muller en presidir o Senado e presidenta da Comunidade de Madrid durante case unha década. E protagonizou episodios tan mediáticos como o accidente de helicóptero no que viaxaba con Mariano Rajoy, os atentados de Bombay e mesmo un soado desacordo cun axente de policía por unha infracción de tráfico. Esperanza ven a Galicia para enfrontarse a este reto galeguizador da man dunha galega de pro, Silvia Jato. Bueno, pois vou recibir a miña invitada con unha ilusión tremenda. Hai moito tempo que non a vexo e ademais neste sitio que é maravilloso. Y tan maravilloso. Esperanza, non te vou besar, porque como estou aí medio... bueno. Vale, pues pero nada. que graciñas de verdade, graciñas por vir Bueno, tan es que asiña. es tan bonito. Sí. Es tan bonito. Y esta debe ser una ermita muy antigua. No sé Además, lo que pone ahí. do río Miño, que é precioso. Sí. En Corazón Galego non chega con visitar Galicia, hai que vivila. Por iso, a través de 6 experiencias inmersivas,
A madrileña deberá mergullarse de cheo na cultura do país. Nelas aprenderá aspectos fundamentais da identidade galega, da man da súa anfitrioa e de representantes da comarca do Ribeiro. Esperanza Aguirre enfrontarase a un exame sobre o aprendido ao remate de cada experiencia.